A Pobra do Caramiñal e o Grove espertarán mañá no nivel máximo de restricións. O Comité Clínico decidiu adiantar a entrada en vigor das novas limitacións que nun principio comezarían o venres. O Grove, el día de ayer, esta incidencia acumulada ya estaba por encima de los 300 a 7 días y llegando casi a los 400 a 14 días. En el caso de A Pobra do Caramiñal, el día de ayer ya tenía 31 casos a 7 días, lo que les ponía en una incidencia acumulada que había pasado de 21,5 a 7 días a 332,7 y exactamente igual pasaba con la incidencia a 14 días. Para frear os contaxios, o Sergas está a programar novos cribados. Na Pobra chamouse a 6.700 persoas de entre 25 e 65 anos. No Grove realizarán PCR a unhas 3.600 persoas entre hoxe e o sábado, con probas nos centros educativos e nos veciños de entre 19 e 49 anos. E animar, como sempre, a población a que acuda a estes cribados, que son un esforzo importante das áreas sanitarias e de saúde pública, para que se vexan acompañados por ese seguimento masivo dos cidadáns e tratar, sobre todo, de canto antes detectar eses posibles casos sintomáticos e aillalos e conter este brote. E aquí tamén destacar, eso dixemos algunha vez, esa anticipación. Non estamos falando de tomar medidas antes de que cheguen aos 500 de incidencia acumulada 14. A partires de mañá, tanto a Pobra como o Grove estarán pechados perimetralmente. Tamén pechará a hostalería, que só poderá atender os servizos a domicilio e para levar, e estarán prohibidas as reunións entre non conviventes. Non así no resto de concellos galegos, que a partires do venres poderán volver xuntarse nos domicilios. A partir do 9 de abril, volveremos ao que tiñamos antes da Semana Santa, permitíndose as reunións de non convivintes nos domicilios, mantendo o número de 4 no interior e 6 no exterior. Estes límites aplicaránse tamén no caso de persoas non conviventes que compartan vehículo. O Comité Clínico tamén impuxo novas restricións na Illa da Arousa, que pasa ao nivel alto. Isto supón que a hostalería só poderá atender en terraza e o 50% de capacidade. Sanxenxo, pola súa banda, pasa ao nivel medio, no que continúa Meis.